supernova. Nova, can't stop, hyper, stellar. César é de C e leva xa 7 anos vivindo en Hong Kong. Arquitecto de profesión, chegou por traballo e pola ilusión de explorar novos lugares. Agora está a poñer en marcha a súa propia empresa na cidade. Con el subiremos ao Peak, o mellor miradoiro para ver o skyline de Hong Kong. Coñeceremos de preto os enormes bloques de vivendas que caracterizan esta urbe. E para rematar, mergullarémonos nun plan moi popular aquí, as carreiras de cabalos. Moi boas, César. Que tal, Perico? Como estamos? estás? Moi ben, moi ben. Moi ben. Pois eu estou con moitas ganas de saber que fai un DC aquí en Hong Kong. Nada, levo 7 niños aquí, son arquitecto, estuve traballando aquí en varias empresas e ahora mismo estou me montando a miña propia empresa de arquitectura aquí con un compañeiro de Inglaterra. Supoño que un arquitecto aquí en Hong Kong chollo debe ter, non? Sí, é un sitio especial, non só pola calidade da arquitectura, porque esta cidade hubo que reconstruíla despois da guerra, moitos arquitectos famosos viñeron aquí a construir, sino tamén porque hai moitas oportunidades. Aquí estamos no que é o inicio do, chamámoslo tranvía, que é o primeiro funicular que se construiu aquí en Asia. Por que existe este funicular aquí? Bueno, Hong Kong Island é basicamente unha montaña, unha isla que ten unha montaña no centro, que é o que lle chaman o Peak. Cando chegaron aquí os colonos ingleses, querían escapar un poquinho do calor, porque aquí, como podes ver, fai moito calor. Entonces decidiron facer as súas casas en riba da montaña, porque fai máis fresco, teñen boas vistas e o vento axúdalle a ter un mellor hábitat, digamos así. E todo iso que fixeron é construir este tram para simplemente os primeiros colonos poder transportarse rapidamente do que é o nivel do mar acima da montaña. E a partir de aí construíron o que é o Peak hoxe en día, que é unha das atraccións turísticas, seguramente a atracción turística número 1 da cidade. Xusto antes de chegar ao Peak, obrigatoriamente había que atravesar por un centro comercial, algo que abunda moito en Hong Kong. O que nos acaba de pasar creo que debe ser bastante habitual, entrar nun sitio sin saber que é un centro comercial e é un centro comercial. Sí, hai moitos centros comerciales aquí nesta ciudad. Quizá é unha das cousas que represente máis esta cidade, un bo centro comercial, un bo sitio onde podas ir a gastar os cartos, digamos. É unha cidade bastante consumista. Gáñase moito, pero pouco a capacidade de aforro porque hai onde gastalo. Sí, é unha cidade, o costo da vida nesta cidade é bastante alto. De feito, o feito de que os salarios sean moi altos non quere dicir que podas aforrar moito, porque o coste da vida tamén é moi alto aquí. Pois César, aquí temos o famoso The Peak, non? Aquí estamos, con estas vistas, non están mal, eh? Non, entendo que para un arquitecto isto debe ser como non sei, como ir a un museo, non? Case. Pois... Ou un parque de atraccións, mellor. Pois sí, no, aquí temos un, digamos, catálogo do que foi a arquitectura dos últimos 20, 30 anos, de feito, varios edificios que están nesta ciudad, estudiei no seu na universidade, e sí, é un bo catálogo para empaparte do que é a arquitectura contemporánea, sí, sin duda. Un pouco a grosso modo, digamos que temos as dúas partes principais do que é Hong Kong. Digamos que é a península que está en contacto co territorio ca fronteira china. O fondo, que é o fondo China, ¿no? Ali todo. De feito, as montañiñas que vedes ali, detrás destas dúas primeiras montañas, é a territorio chino, máis alá da fronteira. E despois temos aquí que é o Hong Kong Island. Hong Kong Island é onde os primeiros colonos ingleses viñeron e se asentaron. Digamos o que é un territorio edificable é moi pouquiño, pero ao mesmo tempo hai moita xente aquí. Entonces, cal é a solución que tiveron eles para que podemos facer se temos moi pouquiño sitio onde construir, pero moita xente que vivir nese territorio? Tirar para arriba. Tirar para arriba. En Hong Kong, tal e como estamos vendo, todo é excesivo. E agora imos con outra mostra máis, as escaleiras mecánicas máis grandes do mundo. Pois bueno, ahora vimos a outra das
principales atraccións, se podemos decir así, da cidade. Este os escaleitos que lle chamamos aquí. Os escaleitos. Os escaleitos, basicamente, que son? Son as escaleras mecánicas máis grandes do mundo. Escalera mecánica máis grande do mundo. Sí, non quere decir que sea unha sola escaleira mecánica, unha sola que sea moi larga, sino que é unha sucesión de escaleiras mecánicas que en total fan o que é o trayecto máis largo do mundo a través dunha escaleira mecánica, por definilo de alguna maneira. Basicamente o que fai é conectar a cidade desde o primeiro acceso históricamente da cidade, que era a vía mar, entón o que fai é conectar os muelles do pier co alto da montaña. De feito, unha das curiosidades destes escaleitos é que ahora mesmo nos estamos indo para arriba, porque a xente xa baixou a traballar, e moita da xente deixa de traballar e quere volver ás súas residencias de lujo. Pero pola mañana, 7 da mañán ou as 8 da mañán, o que fan é danlle a volta. Danlle a volta... E este escaleitor vai hacia baixo, porque a función do escaleitor é traer a todos os traballadores do alto da montaña e traerlos ao seu posto de traballo. Canto máis subimos, máis perlé. Mais subimos, digamos que estamos abandonando un pouquiño a zona comercial, a zona do, digamos, traballadora. Sí. Estamos subindo que é a zona residencial, Claro. que é onde está a xente, digamos, adinerada, é a zona das residencias de lujo, por decirlo de Pero alguna é moi maneira. curioso, iso, ves o ascensor social Absolutamente. Literalmente. Continuamos con César e imos coñecer un dos puntos máis turísticos de Hong Kong, os Monster Building, enormes bloques de vivendas que se converteron nunha das iconas máis fotografadas da cidade. César, isto sí que é bastante impresionante, non? Bueno, sabistes que hai moita xente sacando fotos, non? Chamouche a atención. Chamou a atención non só as fotos, a xente sacando fotos, sino todo isto, non? Sí, pois mira, aquí o que estamos é... Bueno, no nombre do edificio chamase Jig Fat Building, pero nós comumente conocémolo como Monster Building. Monster Building. O edificio monstro. O edificio monstro, digamos. É un edificio residencial. Home, eu non sei canta xente vive aquí, pero todo C. Aquí vive moita xente. De feito, nestes edificios, bueno, neste complejo residencial, podemos decir que cabe todo o Ayuntamiento de C e Corcubión xuntos. Máis de 10.000 personas viven solo neste edificio residencial. C e Corcubión aquí. Todo o Ayuntamiento de C e todo o Ayuntamiento de Corcubión xunto non daría para encher este edificio. E aquí, por exemplo, estamos falando de vivendas que raro será se pasan máis de 30 metros cuadrados por unidade residencial, aínda que viva dentro unha familia, con fillos, sin fillos, 2, 3, 4 personas, son apartamentos moi pequeniños. E a opinión de arquitecto, cal é a opinión do arquitecto aquí? Pois mira, como opinión de arquitecto, isto non se podría facer hoxe en día. Aquí temos a tenda de souvenirs. A tenda de souvenirs ata temos o imán tamén. O imán do edificio. Aí está. O imán do edificio monstro. Ese é. Sí, señor. Mira, apartamentos que, como que acabamos de ver... Como que acabamos de ver, de 35 metros cuadrados, de 30 metros cuadrados a 13.500 Hong Kong dólares ou 1.500 Hong Kong dólares, que máis ou menos ven sendo 1.300 euros e 1.500 euros o mes. É interesante, é moi importante saber eso si en algún día pensas en mudarte a esta cidade. E para rematar a xornada, César lévanos a unha das atraccións que máis lles gusta aos hongkoneses, as carreiras de cabalos. Todo un espectáculo que mestura os cabalos, as apostas, a música e a xente animando dende as bancadas. Entón, os hongkoneses teñen moita adoración polos cabalos. Non sei se tanta adoración polos cabalos ou se tanta adoración por apostar, polas apostas. Por apostar. Incluso a veces o de menos é a carreira en sí, sino ver se gañaches ou perdeches. Acabamos de pasar o control e o mellor deste evento o prezo, non? Completamente gratis se presentas o teu pasaporte. A eles o que lle interesa é que non facer cartos cos tickets de entrada, sino que veñas aquí a apostar e a facer os cartos cas apostas. Hai unhas opcións de ocio
de todo tipo, non? Sí, realmente ti aquí o que ves é a salir do traballo e vir aquí a pasar a tarde. Incluso se o que non te interesa son as apostas, simplemente queres vir aquí a tomar algo cos compañeiros de traballo e cos teus amigos, é unha atracción que os miércoles por defecto sempre vimos aquí. A mí o meu favorito é Víctor o Rápido. Víctor o Rápido, número 8, Se pusera cartos poñía o número 8 Víctor o Rápido seguro. Ten no nome. Aí está o noso. Víctor o Rápido, É o que mellor, o nome máis molón é o mellor. Vamos mal, ahora será la curva. A ver si no nos va. Menos mal que non apostamos. Isto non é para nós, non. Nós estábamos dándolle aquí apoio emocional, É pero mellor que nos dediquemos a ver e dedicarnos a outra cousa que isto non é o noso. como rimos como nunca e perdimos como sempre. Supoño que botarás en falta un pouco a terriña, non? Sí, cada día. Cada día que pasas fora da terriña estás ca teima na cabeza de cando vai ser a próxima vez que vamos voltar ali. Pero bueno, espero que pronto. Darche as grazas por facernos pasar Gracias a este vos. día tan diferente e tan divertido. Gracias a vos. Espero que o verades pasado ben. E agora é o momento de mandar saúdos a toda a Costa da Morte. Pois nada, un saudiño para a familia e amigos e a xente de C. Aquí tedes unha casiña cando queirades. Vémonos. Vémonos. Imos coa quiniela de latitude galega de César, o noso arquitecto. Se falamos de gastronomía, entre C e Juncón, con cal quedas? Temos a mellor gastronomía do mundo, así que 100% a de C. Onde están mellor os prezos? Definitivamente os de C, 200%. E para a festa que elixes? Vouche dicir aquí a de Hong Kong. É unha cidade bastante máis grande, moito máis internacional, onde podes conocer a moita máis xente. Onde notas que a xente é máis hospitalaria? Pregunta difícil. Vou dicir as dúas porque en C están os meus amigos e a miña familia e aquí tamén fixen un grupo de amigos moi importante na miña vida, así que as dúas. Onde hai mellor humor? O de C, 100%. A veces é difícil entender o humor asiático e o humor hongkonés para nós. E por último, que clima prefires? Vouche dicir que o clima de Hong Kong porque podemos ir á playa desde febreiro hasta noviembre.